pouco de confinamento, o tema do COVID e tal, ou seja, ao estar a administración detrás da Diputación, pois tamén te axuda a hora de facer os pagamentos, eso non te están apretando tan enriba, non? Que eso é a ventaja que ten para empresas, a mesmo caso non, como pensa puramente cultural. Son Xoán Mariño, son o responsable de Mister Misto. Queremos anos para aquí, o que estamos ofertando, pois son unha serie de actividades e de creacións propias, diseñamos produtos propios que desenvolvemos. Tipo, festival, non un festival, ten unha caravana para crios. Aproveitar un pouco este ano, pois un pouco tamén a cos videiro, co-work, un posado de formación, sobre todo para os compañeros.